Bos días a todos, moitísimas grazas pola súa atención. Comparezco unha semana máis para dar conta dos asuntos que o Consello da Xunta aprobou durante a súa reunión ordinaria semanal. Empezo, como vén sendo habitual, polos datos epidemiolóxicos que temos en relación coa pandemia do coronavirus. A día de hoxe, de acordo coa sistemática do Ministerio de Sanidade, o que informamos onte ás 18 horas, como vén sendo habitual, temos 334 pacientes hospitalizados, 47 están nas unidades de cuidados intensivos, 3.015 están sendo atendidos nos seus domicilios e en total o número de falecidos a data de hoxe, é dicir, actualizado, son 551 falecidos. Nesta cifra, como saben, se inclúen os falecidos que se producen nas residencias ou nos hospitais, como vén sendo habitual por parte de Galicia dende fai meses. Agora xa, de forma concreta, se notifican nun único arquivo o Ministerio de Sanidade unha vez que este solicitou que se actualice a través dun único arquivo e non a través da Consellería de Política Social e da Consellería de Sanidade. Reiteramos unha vez máis na necesidade de contar con todos os datos, volvo a reiteralo, para que se ofrezca con total información e transparencia, porque siguen sendo clave os datos agregados do conxunto de España para facer as comparacións homoxéneas, sobre todo cando se empeza a fase de reactivación económica e social. Con estos datos, Galicia sitúase nunha taxa de letalidade do 6,29%, que é o que mide o número de falecidos polo número de contaxiados, e nos situamos na máis baixa das comunidades autónomas, só detrás de Ceuta e Melilla como cidades autónomas e xunto con Canarias. No que se refire á taxa de mortalidade de falecidos por 100.000 habitantes, está no 20,26%. Tamén nos sitúa entre as cinco comunidades cos índices máis baixos de España, lonxe da media estatal, que está no 52,19%. Galicia está menos da metade no que se refire ao número de falecidos por 100.000 habitantes que a media de España. Non son datos, sin dúbida, para sacar peito, nin moito menos para pensar que debemos de estar orgullosos, pero son cifras que demostran, en primeiro lugar, o excelente traballo, nunca me cansarei de repetilo, dos servizos sanitarios e dos servizos sociais en Galicia. Dos profesionais sanitarios no seu conxunto, dende os médicos, a enfermería, o personal sanitario, o personal non sanitario, así como a todo o persoal que traballa nas residencias da terceira idade e tamén nos centros con discapacidade. Por suposto, tamén trae causa de que o virus circulou menos en Galicia e que se contivo de forma máis eficaz e probablemente, na miña opinión, dunha forma máis anticipada. Agora que estamos de cheo iniciando a fase de reactivación económica e social, temos que ter sempre presente que o coronavirus costou moitas vidas e que lamentablemente siguen en risco todavía moitas vidas, non só en Galicia, senón en España, na Unión Europea e prácticamente en todos os continentes. Son 551 personas que faleceron ata fai unhas horas, son 551 familias rotas para sempre, son 551 galegos e galegas que faleceron nesta pandemia. E creemos que é o momento de render un homenaxe a estas víctimas e ás súas familias, de honralas como merece a sociedade. E por iso o Consello de hoxe decidimos decretar loito oficial na comunidade autónoma que empezamos o próximo día 1 de maio e que temos previsto inicialmente finalizar o 31 de maio. Fai algunhas semanas decíamos que esperábamos que o mes de abril fora peor que o mes de marzo. Ahora esperamos que o mes de maio sexa mellor que o mes de abril. En consecuencia, nos parece que finalizada este brote, este primeiro momento agudo da pandemia, é o momento de rendir xa a maioría das víctimas que vamos a ter na pandemia, o loito oficial que merece o respeto á súa memoria, o loito oficial que merece o respeto ás súas familias. e o loito oficial que o goberno galego acaba de declarar. Tamén tomamos decisións neste Consello de seguir comprando material sanitario por razóns evidentes de necesidade e de obxectividade, e aprobamos un plan de reactivación da cultura e do turismo galego por un importe de 27 millóns de euros. Nos convertimos na primeira comunidade autónoma no que o seu goberno presenta un plan completo, consensuado maioritariamente, abrumadoramente, co sector cultural e co sector turístico na comunidade autónoma, e que mañá vamos a ter ocasión en, perdón, o próximo sábado vamos a ter ocasión por videoconferencia de concretar o alcance e contido con todo o sector turístico, que está convocado a unha videoconferencia o próximo sábado e durante a próxima semana cos distintos sectores que conforman o conxunto da cultura do país. Hai un informe moi sucinto da Consellería de Sanidade en relación coa evolución da pandemia en Galicia e a situación do noso sistema sanitario de cara ao proceso de reactivación social e económica. Quixera darlles algunhas pinceladas. Afrontamos un momento clave desta pandemia, como é, loxicamente, a necesidade de saír das nosas casas de forma paulatina, de forma segura, sempre con distanciamento social, pero non podemos seguir vivindo nunha burbulla cando se está deteriorando de unha forma moi, moi intensa a nosa posibilidad de volver outra vez ao traballo e as nosas expectativas de traballo e de actividade económica no conxunto de Galicia. Galicia encara esta nova fase con indicadores epidemiolóxicos e cunha capacidade sanitaria que nos sitúan, en opinión do Goberno da Xunta, nunha moi boa situación. O número de pacientes en UCI baixou un 73% con respecto ao pico da pandemia. Pasou de 178 ingresados a 47 no día de hoxe. Os pacientes ingresarios reducíronse un 65%, de 946 pacientes ingresados a 334. E os contaxios baixaron de máis de 500 diarios a finais de marzo ao redor de 100 na actualidade. Si computamos solo PCRs, que é o que quere computar o Ministerio de Sanidade, pois estaríamos, por exemplo, no día de onte con 40 contaxiados con test PCR, que son, insisto, os que quere computar o goberno central. Esto a pesar de que o número de PCRs se estamos incrementando dunha forma exponencial. Fai poucos días non chegábamos a 2000 PCRs diarias, agora sobrepasamos as 3000 PCRs e o total de test que fixemos no día de onte entre PCRs, test de anticorpos de doble banda e test de anticorpos completos chegou a 13.000 test. Por conseguinte, estamos nunha situación que, na nosa opinión, desde o punto de vista sanitario e obxectivo, é unha posición sólida. Tendo tanto os datos de ocupación de camas, de críticos e agudos, tanto a disposición de equipos de reserva, tanto de UCIs como de respiradores, tanto na capacidade diagnóstica instalada nos laboratorios como na disponibilidade de stock de equipamento de protección sanitaria para os profesionais tanto de sanidade como dos servicios sociais. Estaríamos en condicións de dicir que estamos preparados para iniciar a reactivación económica porque entendemos que cumprimos as condicións. Pero non o podemos asegurar con certeza porque non sabemos todavía coa certeza requerida cales son as condicións que temos que cumplir para pasar á fase 1 da o que o goberno vén a chamar desescalada. Apunteino onte e reitero hoxe, non coñecemos ningún baremo ou punto de corte nos indicadores e é imprescindible ir coñecéndoos, porque é imprescindible dar certidumes polo menos do que vai a pasar a partir da próxima semana. Tampouco hai datos obxectivos ou serolóxicos. O Goberno central está empezando o seu estudio epidemiolóxico esta semana, creo recordar, fai 48 horas. O test da Xunta de Galicia sí está moito máis avanzado e supera os 24.000 tests. E por iso volvo a pedir unha vez máis concreción e certezas. Nun escenario no que, na miña opinión, España non acertou no que se refire a dar un horizonte con indicadores para buscar o mellor escenario de certeza posible neste escenario, eso sí, de incertidume, non podemos seguir sin concretar cales son os criterios fundamentais que se van a aplicar ás comunidades autónomas, criterios obxectivos, constatables e contrastados, e pasar da fase da discrecionalidade á fase das certezas. Espero e desexo que o podamos ter de forma inmediata e así llo trasladarei na octava conferencia de presidentes que vamos a celebrar o próximo domingo entre as comunidades autónomas e o presidente do Goberno central. Quero dicirlles que o cómputo de pacientes de UCI, que como seguro vostedes están seguindo con intensidade, ten unha baixada moi importante. Onte tiñamos 26 pacientes máis en UCI que hoxe, e tamén en hospitalización tiñamos 148 pacientes máis nos hospitais que hoxe. Se obedece exclusivamente a seguir escrupulosamente os criterios do goberno central, que sinala que cando un paciente está en UCI, a PCR xa empeza a dar negativa, non se pode computar como paciente COVID, igual que en hospitalización. Por conseguinte, esta é a sistemática do Ministerio de Sanidade que se nos notificou e que nós intentamos cumplir non as recomendacións, senón as instruccións do mando único baixo o cual todavía estamos sometidos como o resto dos servicios sanitarios. En relación con asuntos de consello concretos, serían os seguintes. Seguimos desbloqueando procedementos administrativos para contribuir á progresiva actividade económica e mitigar o impacto brutal que vamos a ter na economía e tamén en moitos aspectos sociais en Galicia e en España. Como lembrarán, no eido do medio ambiente a semana pasada decidimos continuar cos procedementos relativos aos plans de ordenación urbana e tamén as declaracións responsables, en definitiva, os expedientes relativos ao urbanismo e ordenación do territorio. Pois ben, hoxe decidimos tamén desbloquear todos os trámites referidos a procedementos en materia de avaliación ambiental e a tal efecto desbloqueamos 975 expedientes. Evitar que a paralización do estado de alarma que conlevou obrigatoriamente a paralización dos expedientes administrativos impacte na economía de Galicia é o obxectivo das decisións do Goberno da Xunta cando reactivamos máis de 300 contratos de obra pública, cando reactivamos o 90% do presuposto de subvencións e cando reactivamos tamén o 95% do presuposto de contratos de servizos públicos. En definitiva, intentamos reactivar estos 975 expedientes porque teñen unha repercusión económica de 1.300 millóns de euros. Estamos falando basicamente de proxectos eólicos que se están tramitando na nosa comunidade autónoma e que reactivamos o proceso de tramitación. Concretamente, se trata de expedientes de outorgamento ou revisión de autorizacións ambientais integradas, 220 procedementos, diferentes trámites de avaliación ambiental, 150 expedientes, autorizacións e verificacións en materia de comercio de dereitos de emisión, 30 expedientes, e procedementos de xestión de residuos, casi 600 expedientes. No que se refire á páxina educativa, tomamos unha decisión singular ante a situación singular. Tomamos a decisión de escolarizar nos centros de educación especial de ata 21 anos, un ano máis, as personas, os alumnos e as alumnas que están nestos centros durante este curso. Prolongamos, pois, a escolarización do alumnado de 21 anos en centros de educación especial para o próximo curso 2020-2021. Por que o facemos? Porque se interrumpiu dende o mes de marzo este curso, porque se trata de personas que están dentro da educación especial, porque se trata de alumnos, pois, que se necesita un especial cuidado e atención desde o punto de vista das súas capacidades de formación e das súas competencias para a vida. tanto as competencias evolutivas, sociais, emocionais e profesionais. O 14 de abril nos reunimos cos directores dos centros de educación especial e despois de facer unha avaliación docente e tamén psicolóxica e social, tomamos a decisión por primeira vez de que todos os alumnos que terían que salir de estos centros o próximo curso podan permanecer un curso máis, o curso 2020-2021. Estamos falando de centros nos que se está dando clases a 641 matriculados neste curso 2019-2020. Pois ben, todos aqueles que finalizaban esta estadía neste tipo de centros continuarán un ano máis. En relación con expedientes sanitarios, seguimos comprando. Seguimos comprando polo trámite de emerxencia tanto de materiais de protección destinados a profesionais doentes como medios de transporte para virus e test de detección de virus. Hoxe traemos unha nova compra de 1,6 millóns de euros, é a sexta compra que traemos ao Consello da Xunta, e a tal efecto compraremos unhas 3.200.000 unidades de batas protectoras, unhas 650 garrafas de 5 kilos de desinfectantes de superficies, máis de 340.000 pares de luvas, 2.500 unidades de medio de transporte para virus, é dicir, os tubos onde viaxan as mostras de cada paciente, e 100.000, exactamente 103.100 unidades de detección de virus. Seguimos comprando test e vamos a seguir comprando test durante moitos meses. 103.000 novas unidades de test de rápidos de doble banda, que son os que estamos comprando con maior intensidade para facer estos test con maior rapidez. Seguimos comprando tamén material electrónico e informático para a sanidade pública. Se trata de suministrar materiais para que os profesionais clínicos do Servicio Galego de Saúde poidan traballar na casa. Se trata de comprar infraestructuras TICs para a reorganización e ampliación de espazos que se vai a producir nos centros sanitarios a medida que vamos reprogramando a actividade e a medida que se vai exixindo o distanciamento social que será necesario manter ata a vacina, que esperamos con moito interés, pero sabendo e sendo conscientes de que tardará meses ou máis de un ano ou ano e medio en chegar, e por eso compramos 500 ordenadores portátiles para os profesionais sanitarios, 300 pantallas para ordenador, 300 teclados de lector chip, 500 lectores smart card, adaptadores, equipos de electrónica, servidores, en definitiva, nos estamos preparando para a nova sanidade, para a sanidade que vén, para a economía que vén e, en definitiva, para toda a relación entre paciente e usuario, do mesmo que calquera relación entre empregado público e ciudadano. Seguimos asumindo máis contratos, no caso de sanidade, suministro de materiais e outros consumibles para a realización de análisis de mostras biolóxicas con potencial infección. Estamos incluso utilizando o Laboratorio de Sanidade Animal e Protección Animal, coñecido como Lasa Paga, da Consellería de Medio Rural, e a tal efecto conveniamos con eles a recepción e preparación de mostras, a extracción de ácidos nucleicos e a fase de amplificación. Por último, quixéramos facer unhas pequenas pinceladas do primeiro acordo co sector turístico e o sector cultural galego e o primeiro plan dotado con 27 millóns de euros que a Xunta de Galicia pon a disposición de un sector de dous sectores especialmente castigados pola crise económica, o sector turístico, sin dúbida, un dos sectores que máis nos preocupa, xunto co sector do comercio en xeral, e tamén o sector cultural que está sendo agredido a forma de poder concretar a súa actividade convencional que agora terá que ser con formatos distintos, con modalidades distintas e con escenarios distintos. A tal efecto, como digo, aprobamos un investimento de 27 millóns de euros para permitir impulsar a medio cento de medidas específicas, concretamente 47 medidas, programas específicos, 34 dos 47 son novos, tuvemos que reinventalos. Nesta situación, en este novo ambiente, e 13 son proxectos que tiñamos pensado facer, pero que os reconvertimos para a nova situación que vivimos. Estas novas medidas se centran en fomentar o emprego, primeiro obxectivo, 27 iniciativas, reactivar o consumo, segundo obxectivo, 39 iniciativas, e xerar liquidez para as empresas e para os profesionais da cultura con 22 iniciativas. Co fin de cumprir este triplo obxectivo, a Consellería reestructura o seu orzamento, recompón as partidas e fai prácticamente unha oferta cuasi nova para vivir no sector turístico, no sector da cultura, con moitísimas dificultades nos próximos meses, pero ir mellorando paulatinamente as expectativas económicas. Como decía, según me indican na Consellería de Cultura e Turismo, nos convertimos no primeiro goberno que presenta un plan para o sector turístico consensuado co sector turístico e o primeiro goberno que presenta un plan coa cultura intentando concretalo, hilvanalo e perfeccionalo cos propios sectores que conforman a cultura de Galicia. Se trata de unha resposta rápida a dous sectores económicos que representan o 13% do produto interior bruto e o 14% do total do emprego na comunidade autónoma. Temos que facer un xacobeo novo. Estamos reflexionando de que xacobeo podemos facer nestas circunstancias. Será un xacobeo distinto ao que tiñamos previsto, será un xacobeo moito máis imaxinativo, moito máis complexo probablemente, pero o noso obxectivo é acertar. Tiñamos un xacobeo convencional, con toda a modernización de este xacobeo do ano 21 totalmente diseñado. E agora, casi sin tempo suficiente, temos que facer un novo xacobeo, un xacobeo para a recuperación do turismo, pero tamén con formatos distintos e con fórmulas de presentación distintas. Neste plan vamos a dedicar 11 millóns para o sector turístico, 10,6 millóns para o sector da cultura e 5,1 millóns para medidas transversais enmarcadas no Xacobeo 21, que afectan o turismo e a cultura. O plan prevé que a convocatoria do Ano Santo funcione, eso sí, como unha ferramenta de estímulo tanto para o sector turístico como para o sector cultural, e con este fin se reconfiguran os programas do próximo Ano Santo 21. Hai catro eixos do plan no eido turístico que son os seguintes. Reactivación da demanda. De pouco vale empezar a abrir a oferta se non somos capaces de reactivar a demanda. Reactivación da demanda e accións de promoción para reactivala. Segundo, creación de novos produtos turísticos. Terceiro, apoio ao tecido empresarial e mantenemento do emprego. E cuarto, formación, competitividade e innovación para este novo escenario. Estos eixos son compartidos en boa medida co sector cultural, no que o plan busca garantir a súa activación, a súa profesionalización e o fomento do consumo. Como digo, o próximo sábado teremos unha videoconferencia co sector turístico. Ao longo da próxima semana empezaremos xa a presentar este plan, xa conocido, pero coa letra e co concreción que se necesita aos sectores culturais. Estou convencido que vamos a poñernos en marcha desde maio. Non temos tempo que perder. Con independencia do ritmo en que se produza a apertura paulatina da cultura e a apertura paulatina dos hoteis, das casas de turismo rural, dos albergues, do camiño, necesitamos dende maio xa impulsar un sector que está profundamente preocupado, igual que o goberno, ante a situación económica que se aveciña. Obxectivo, Galicia é un destino seguro. É un destino seguro porque somos un territorio seguro. E Galicia e o seu programa Galicia Destino Seguro, sin dúbida, é un elemento que informa e vertebra todo o proxecto que vamos a presentar e que hoxe aprobamos. Un destino seguro, donde temos que apoiar medidas hixiénico-sanitarias para os estabelecementos turísticos, onde reformularemos a estrategia de promoción de destino adecuado a este novo contexto sanitario,. Donde promoveremos un programa de asesoramento e consultoría para as empresas turísticas que están cheas de dúbidas de como teñen que facer, de como se teñen que reorientar, que como se teñen que reinventar en este novo escenario sanitario. E tamén, por suposto, un programa de queda en Galicia, un programa interno, un programa de que os galegos podamos disfrutar de verdade da Galicia completa, da Galicia que aínda descoñecemos e de esos lugares fantásticos que aínda probablemente todos os galegos non os coñecemos con detalle. En definitiva, se trata de plantexamentos turísticos tamén para o sector do libro, para o sector audiovisual, para as artes escénicas, para o consumo cultural, para os albergues, para FETS Galicia, para o fondo cultural que temos que dotar durante este tempo e tamén para os establecementos da rede pública de albergues, 70 en total, que teremos que reorientar. O goberno galego mantivo máis de 65 xuntanzas e contactos co sector, con 230 axentes do sector e recibiu preto de 170 propostas. O 71% desas propostas figuran neste plan. Mais nada, e moitas grazas, quedo a disposición das preguntas dos compañeros dos medios na rolda de prensa. Bos días. Cadena SER pregunta se á vista da evidente evolución da pandemia en Galicia chegou o momento de pensar na data das eleccións. Recorda que Urkullu reúne hoxe a mesa de partidos e pregunta se pensa vostede facer algo similar. Hai un compromiso cos partidos políticos en Galicia que se vai a cumplir, sin ningunha dúbida. Reuniremos aos partidos políticos para <clears throat> valorar e reflexionar sobre a mellor data e a data máis segura desde o punto de vista sanitario para facer as eleccións. De momento, pensamos que aínda temos tempo para facer esa posta en común das distintas ideas e das distintas propostas e, polo tanto, cando o teñamos claro, pois o faremos. Por iso digo, como dixen desde fai algún tempo, que cando teña algo que contar ou cando teña algo que dicir, direino, empezando polo conxunto dos partidos políticos e de forzas políticas que concurran ás eleccións autonómicas, que espero, insisto, se podan celebrar neste ano 2020, porque non hai espazo, por lo menos, habería que improvisar un escenario legal para pospoñer as eleccións máis aló deste ano 20, máis aló de que finalice a legislatura como está prevista a partir do 27 de setembro. Eldiario.es cree que o Partido Popular no Congreso debería abordar o debate sobre cambiar o seu voto ao non diante das sucesivas prórrogas do estado de alarma anunciadas polo presidente Sánchez? E, noutra orde de cousas, refírese aos test que se están usando para o estudio epidemiolóxico, di que son de eficacia dubidosa e ofrecen resultados negativos casi sistemáticos, e pregunta si se está a plantexar ao goberno abortar o estudio epidemiolóxico que está en marcha. Ben, en relación co estado de alarma, o que é evidente é que estamos xa nun escenario donde sería bo nese escenario que o goberno chama de desescalada, cando desescalamos a Constitución española e cando volvemos a que a Constitución española volva a ter a vixencia plena e non só o que se refire aos dereitos e liberdades do estado de alarma. Creo que todos os demócratas pensamos e desexamos volver outra vez a ter os dereitos e liberdades plenos que a Constitución nos outorga. En ese escenario de reactivación, o lóxico sería reactivar a Constitución o 100% dos seus artigos e volver a repoñer o 100% dos dereitos fundamentais en España. Por suposto, eu xa o plantexei fai tempo, creo, cando se me preguntou sobre isto, non é necesario un estado de alarma para coordinarse coas comunidades autónomas, non é necesario para controlar o cumprimento das normas, nin para dar instruccións ás forzas e corpos de seguridade do Estado, e, na miña opinión, non é necesario o estado de alarma para cumplimentar as normas sanitarias ás que nos temos que rexir a partires de ese plan de reactivación económica e social. Creo que exixir o cumprimento desas normas é unha obrigación dos poderes públicos, sin dúbida, é unha garantía que todos os poderes públicos temos que darlle aos cidadáns, pero hai legislación, na nosa opinión, suficiente no ámbito ordenamento xurídico español para que isto se poda facer sin seguir sine die. prorrogando o estado de alarma en España. Vamos a ver si somos capaces de que o goberno entenda e que entre todos podamos outra vez ir recuperando a Constitución na súa completa extensión. En relación cos estudio epidemiolóxico e cos test do goberno central, eu volvo a reiterar, son test que o goberno central non fai moito tempo nos dicía que eran test que valían para diagnosticar, por exemplo, algo tan sensible como as residencias. Tiven bastantes críticas por negarme a utilizar estos test con criterios diagnósticos, críticas da oposición en Galicia, críticas tamén do goberno central. Me reafirmo no que fixemos, que foi non utilizar os test para diagnosticar as personas nas residencias de terceira idade, nin tampouco para diagnosticar os profesionais sanitarios, nin tampouco para diagnosticar a poboación. Creo que estábamos no certo. E os microbiólogos excelentes que temos en Galicia e os microbiólogos que están no comité clínico acertaron plenamente. Fíxense se acertaron que o propio goberno que nos dicía que hai que utilizar estos test para diagnosticar, ahora nos dicen que nunca utilicemos estos test para facer un diagnóstico definitivo. Por tanto, neste contexto, o certo verdade é que os test que proporcionou o goberno central están avalados polo goberno central e están avalados polo Instituto Carlos III, que depende do Ministerio de Sanidade. E lle pedimos outra vez que os avalase e temos outra vez de forma reincidente o aval do Instituto Carlos III para poder utilizarlos como test epidemiolóxicos. E, polo tanto, <clears throat> o que estamos é facendo ese estudo e esos test para o que valen, non para facer un diagnóstico definitivo, pero sí para ver a circulación do virus no ámbito da comunidade autónoma. En todo caso, engado, estamos reflexionando sobre a necesidade de, xunto con estos test epidemiolóxicos, facer unha mostra tamén importante, e cruzar xunto co test epidemiolóxico outro tipo de proba para comprobar a verosimilitude dos test e incrementar a valoración do estudio epidemiolóxico que estamos a realizar. Pero, reitero, desde o punto de vista epidemiolóxico, os test están avalados polo Ministerio de Sanidade, polo Goberno Central, polo Instituto Carlos III e tamén cumplen as normas da Unión Europea para poder ser utilizados a ese efecto, como estudio epidemiolóxico e non como un test de diagnóstico definitivo. Sí, sobre esta cuestión dos test, Nós Diario indica que a India ordenou retiralos por defectuosos e pregúntase cal é a explicación da non aparición de casos positivos. Vamos a ser un pouco rigurosos ao respecto. Eu teño as miñas discrepancias co Goberno central en relación co estos test, xa o acabo de explicar. Se nos decía que había que utilizalo para diagnóstico, nos negamos. Empezamos a utilizarlo como test epidemiolóxico, fomos criticados e agora resulta que o que estamos facendo é o que había que facer, utilizar estos test para o único que valen. Sorprendente que o Goberno central este plantexando un programa de desescalada cando aínda non ten test, non ten o seu estudio epidemiolóxico finalizado, ou acaba de empezar, e o certo verdade é que isto non significa que non haxa que ser riguroso. No conocemos con exactitud exactamente a qué se refiere las autoridades indias al respecto. No sabemos si lo que están discutiendo o planteando es que este test no distingue entre el virus y la inmunidad, es decir, no distingue un paciente si está infectado o si está inmunizado. Si eso lo discute el gobierno hindú, tiene razón. No sabemos si esa discusión va más allá y discute la utilización completa del test, eso ya no lo puedo concretar, pero sí puedo decir que estos test están validados por las normas de la Unión Europea y validados por el Instituto Carlos III. Y por consiguiente, en nuestra opinión, son válidos no para hacer un diagnóstico, pero sí para hacer un estudio epidemiológico. Y la otra cuestión, no recuerdo. Ah, de que los contagiados. Ben, por ejemplo, entre ayer y hoy el número de contagios subió 140. Sin embargo, el número de contagio por PCR, que digamos que es lo que ahora el Ministerio de Sanidad considera como valor único, solo fueron 40. Por consiguiente, en ese contexto, pues 40 es una cifra bastante razonable. En todo caso, nosotros no damos un contagiado por definitivo mientras no tenga una PCR que lo funda. Pero no queremos en ningún caso que haya la más mínima duda de que cuando nos sale un test positivo, aunque no sea refrendado por una PCR, ya lo damos como tal y por eso damos los 140 contagiados. ¿Por qué? Galicia sigue con un goteo de contagios. Sigue por una razón, porque Galicia es una de las comunidades autónomas que está a la cabeza de número de test de PCR realizados. En España la media son 22 y nosotros superamos los 31. Creo recordar que por 100.000 habitantes. Por consiguiente, estamos claramente dentro de las comunidades autónomas, dentro de la cuarta comunidad, creo recordar, que más test PCR hace, y vamos a seguir haciendo test PCR. Pero insisto, el número de contagiados es como consecuencia de que contamos todos las PCRs y los demás, y adicionalmente que hacemos foco en este momento en las residencias. Por lo tanto, estamos yendo a donde el brote está más consolidado y estamos finalizando el testeo de los 22.000 residentes en mayores y también de los residentes en centros de discapacidad, un universo de más de 25.000 personas y, por lo tanto, cuando estamos entrando, lógicamente hay más posibilidades de positivos que cuando hacemos test general a la población. Sí, tamén sobre os test, Galicia Confidencial interpreta que non todos os test utilizados eran os do Goberno Central e pregunta se pode especificar que test se están utilizando nos estudios e indica que tamén hai críticas porque eses test se utilizaron para descartar positivos de 1.200 sanitarios de Ourense que utilizaran as máscaras defectuosas e agora se fala de que son para ámbito estadístico e non para diagnosticar. Esa información me dá a sensación de que non é correcta. Os test que se utilizaron para concretar si as máscaras que cedeu o goberno de España e que finalmente foron defectuosas e que se aplicaron en determinados colectivos sanitarios non eran os test de anticorpos, senón eran os test rápidos de doble banda, que non ten nada que ver cos test de anticorpos completos que non distinguen, insisto, si é positivo ou si está inmunizado. Os test de doble banda si distinguen si é positivo e está inmunizado. E na maioría dos casos, ademais, do test de doble banda se cruzou cunha PCR. Por tanto, eu creo que esa información non é unha información correcta. Radio Televisión de Galicia pode precisar como se vai visibilizar e a que actividades institucionais afectará o loito oficial ao longo do mes de maio? As actividades institucionais da Xunta de Galicia, que é a que declara o loito durante todo o mes de maio, e entendo que cando publiquemos ese decreto, que o publicaremos con entrada en vigor de 1 de maio, debería de afectar a todas as institucións na Comunidade Autónoma de Galicia. Refírome ás institucións oficiais. Evidentemente, as institucións privadas pois lle corresponde seguir ou non seguir a declaración institucional de loito oficial que aprobou hoxe o Consello da Xunta, que entrará en vigor o próximo 1 de maio ata o 31 de maio. Antena 3, ¿cuál es la propuesta de la Xunta para la delimitación territorial de las fases de desescalada? ¿En qué criterios epidemiológicos se deben establecer los límites? ¿Y qué opina sobre la idea de desarrollar una tarjeta serológica de los pacientes que puedan ver los profesionales sanitarios en la historia clínica? Bien, nosotros hemos planteado, es conocido no desde hace unos días, no por una ocurrencia, sino simplemente por una sistemática sanitaria, dado que estamos ante un complejo sanitario, la delimitación tiene que ser sanitaria. Ante una pandemia y, por lo tanto, ante un problema sanitario, utilizar delimitaciones territoriales administrativas es una contradicción en fondo y forma. Por consiguiente, si lo que estamos evaluando es el número de UCIs, el número de camas disponibles, los servicios de urgencia y emergencia, los centros de salud, las capacidades de diagnóstico, la dimensión de los laboratorios, lo lógico es que esto lo hagamos de acuerdo con el área donde viven esos ciudadanos, que es el área sanitaria. Y puede ocurrir, en consecuencia, que en una provincia tengamos un brote en un área sanitaria que sea razonable hacer un cierre temporal de la actividad y que en esa misma provincia, en otra área sanitaria, no tengamos ese brote y, por lo tanto, esta parte de la provincia sin brote pueda trabajar con normalidad. Se trata, en definitiva, de hacer comparaciones homogéneas, y las comparaciones homogéneas son sanitarias, no administrativas. E insisto, yo espero, parece ser que el gobierno se ha dado cuenta de esto, llevamos diciéndoselo hace tiempo, el gobierno no ha querido rectificar, no sé si va a rectificar ahora. En todo caso, hai bastantes rectificaciones que debería hacer si realmente quiere ser coherente con el problema. El problema es un problema sanitario y, por lo tanto, a los problemas sanitarios se le ha de aplicar soluciones sanitarias y no soluciones políticas, ni soluciones administrativas, ni soluciones de otro tipo que no sean estrictamente las sanitarias. No tenemos por qué perjudicar a una provincia completa como consecuencia de que una parte de esa provincia sea una parte que debemos de proteger y otras que ya están en un proceso epidemiológico más avanzado. Y no podemos, en ningún caso, limitar la movilidad de las personas cuando surge de un ayuntamiento con una situación epidemiológica correcta y el destino es otro ayuntamiento con la misma situación epidemiológica. No podemos prohibir esos movimientos porque alteran los derechos individuales de las personas y también impactan en la situación económica y social de Galicia y, por extensión, el conjunto de España. Nos parece, esto lo hemos dicho por activa y por pasiva, presidentes de todas las comunidades autónomas con diferentes partidos políticos de origen. Parece ser que lo que digamos los responsables sanitarios no importa y lo que digan los políticos del gobierno central sí. Y si los políticos del gobierno central tienen expertos, lo que le puedo asegurar es que esos expertos no tienen que atender a pacientes. Nosotros sí. Y los pacientes también es nuestra responsabilidad. No la responsabilidad de un comité de expertos y de un comité de desescalada del gobierno central, donde parece ser que están todos políticos y un experto. Aquí no. Aquí estamos todos los expertos y dos políticos, el consejero de Sanidad y yo. No hay más. Sobre la cuestión segunda, creo que había alguna cosa. Una tarjeta serológica. Para... Falta, en mi opinión, y lo hemos dicho, el componente tecnológico en el plan de reactivación económica. Falta un componente tecnológico para que un ciudadano se pueda mover, ya no en el mes de mayo ni en el mes de junio, sino en julio y en septiembre y en octubre y en noviembre y en diciembre, y que tenga una información para que cuando tengamos la suerte de que nos visite un ciudadano de Málaga y quiera llegar a la ciudad de Vigo, podamos confirmar que este ciudadano de Málaga tiene una situación sanitaria correcta. De la misma forma que cuando un ciudadano de Ourense acuda a Barcelona, también las autoridades sanitarias catalanas puedan tener una información clínica adecuada para facilitar la integración plena de movimientos internos. Y lo lógico es que tenga una base tecnológica el comportamiento futuro en la movilidad de personas y, lamentablemente, en el proyecto que hemos conocido, proyecto ya no, sino en el acuerdo del Consejo de Ministros, hay unas grandes lagunas, en mi opinión, dos. La primera, que no hace referencia a los resultados epidemiológicos de los distintos territorios, y la segunda, me refiero a los test epidemiológicos de los distintos territorios, y la segunda, a la base tecnológica de actualización permanente en base a historia clínica de los ciudadanos que vivimos en el ámbito del Sistema Nacional de Salud, es decir, en el ámbito de los servicios sanitarios de España. Hai varias preguntas máis sobre desescalada. Europa Press indica que se ve que ve a Galicia en mellor situación que outras comunidades para concretar esa desescalada e pregunta se cree que todas as provincias irán á par, estarán listas para axustarse ás fases de desescalada e se algunha provincia podería quedar fóra ou está a día de hoxe en peor situación. O problema que temos é que non temos os criterios concretos desde o punto de vista sanitario para saber si pasamos de fase ou non. E volvo a reiterar, en este momento que haxa un acordo do Goberno de España que dice aprobou o plan de reactivación económico-social e que o máis importante do que tiña que aprobar non o aproba, que son os criterios concretos, os criterios de corte a partir dos cuales un territorio pode pasar de unha fase a outra, é algo absolutamente sorprendente. E por eso seguimos reiterando. Non pode ocurrir que España se mova en función do impulso de unha orden ministerial do Ministerio de Sanidade e que toda a economía galega, toda a economía española, todo o produto interbruto de España e toda a capacidade de emprego de España se mova en función de impulsos de unha orden ministerial do Ministerio de Sanidade. O reitero, isto non é razonable nin é proporcional O impacto económico social que ten esa orden que descoñecemos. Entendemos que o Consello de Ministros debería de ter aprobado esos criterios e previamente pactados cos servicios de saúde. Cando coñecemos esos criterios con detalle, podemos confirmar a pregunta concreta. Sobre si penso que todas as provincias cumplen ou non cumplen, si supera os criterios, eu podía dicir de forma inmediata. Nós temos distintas simulacións. Xa anticipei que máis de 140 concellos non teñen neste momento ningún contaxiado, co cual poderían ir como mínimo á fase 3 directamente. Na miña opinión, todas as provincias poden estar en condicións de cumplir. Non sei se nun área sanitaria concreta ou un distrito de esa área sanitaria poidera non cumplir todos os parámetros. Pero con carácter xeral, a maioría dos territorios das catro provincias galegas, a maioría dos distritos das sete áreas sanitarias, na nosa opinión, cumplen os criterios para pasar a distintas fases. E, engado, hai moitos concellos, máis de 140, que poderían pasar á fase terceira de forma inmediata. Certamente, con este plan que aprobou o goberno, isto non se facilita, se prohíbe. Non sabemos exactamente por qué, pero se prohíbe que concellos sin ningún contaxiado pois podan reabrir a actividade económica. Van a ter que esperar a ter isto dentro de 6 semanas. Si o teñen hoxe, non parece razonable que esperen 6 semanas. E pode ocurrir que hoxe cumplan os 140 concellos e que dentro de 6 semanas desos 140 concellos teñamos 5 ou 6 con problemas, o cual sería doblemente discriminatorio, porque non se deixou abrir durante 6 semanas e porque despois tampouco se lle deixará abrir a futuro. Por tanto, esos eidos e esas lagoas do plan son lagoas e eidos que nos preocupan, porque estamos falando de personas, estamos falando de familias, estamos falando de traballos, estamos falando en definitiva de algo moi importante. También sobre este tema, Cuatro Televisión pregunta si sabe cómo marcha en el Senado el debate de las medidas del estado de alarma y si se tendrá en cuenta el área sanitaria como unidad de medida. No, no lo sé, no le puedo informar. Nosotros teníamos hoy reunión de gobierno y nosotros pedimos lo que parece lógico, y es que el presidente del gobierno <clears throat> compareciera en la Comisión de Comunidades Autónomas para que todos los presidentes pudiésemos decirle al conjunto de los españoles cuál es nuestra visión y cuál es nuestra opinión y cuáles son nuestras propuestas para mejorar la situación económica y social y sanitaria de nuestro país. El presidente no ha querido asistir y, por consiguiente, pues con la ministra de Administraciones Públicas, a la que respetamos mucho, pero realmente sus competencias en materia sanitaria son cero. Y esto es un problema sanitario, un problema económico y un problema social. No habiendo acudido el presidente, pues, y habiendo tenido reunión de gobierno, no he considerado oportuno desplazarme al Senado. No conozco, pues, cómo está comportándose eso y no conozco si el gobierno va a aceptar o no va a aceptar las áreas sanitarias. Pero esto no solamente es un problema de aceptar áreas sanitarias. Vuelvo a reiterar, no pensemos que si se aceptan áreas sanitarias hay un acuerdo en el plan, no. Mientras no conozcamos los criterios sanitarios concretos y el corte, el criterio de corte de esos criterios sanitarios, mientras no se concrete el ámbito territorial en el que nos vamos a mover, y mientras no haya una diferenciación entre el ámbito urbano y el ámbito rural, no creo que se deba de validar ese plan. La Voz de Galicia indica que el Gobierno de España ha presentado un modelo de franjas horarias para organizar las salidas a la calle similar al que presentó la Xunta. ¿Considera atendida esa sugerencia? Es cierto que durante o Consello da Xunta houbo un acordo, ou polo menos unha previsión de acordo, unha presentación, non sei exactamente si está acordado ou non. A nós nos parece que desde o punto de vista de franxa horaria nos dá máis seguridade, polo menos para os primeiros días. É certo que as franxas horarias sempre deixan sin atender as especificidades de todas as familias, e o lamento. Cando plantexamos que salgan pola tarde a xente de menos de 14 anos, probablemente non esteamos pensando pois nos nenos ou nas nenas máis cativas que a esa hora probablemente non salgan á calle, ao contrario, senón que estén ceando para posteriormente empezar o seu descanso. Pero as franxas horarias non poden. responder a todas as especificidades, pero hai un obxectivo fundamental que é preservar nos primeiros instantes o distanciamento social. E como nunca, nunca na nosa vida tuvemos que pasear deste xeito, nunca tuvemos que sair á rúa preocupados e ocupados polo distanciamento social dos veciños, dos amigos ou das persoas que compartimos beirarrúa, pensábamos que era mellor este tipo de franxa horaria. Creo que a política de franxa horaria durante os primeiros días nos parece desde o punto de vista sanitario prudente e foi analizada e así aprobada no Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde. Sí, Faro de Vigo pregunta qué le parece la propuesta de los médicos de atención primaria de medir la temperatura de los pacientes antes de la consulta. Pois mire, neste momento hai un debate aberto no Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde sobre medir a temperatura. E o certo é verdade é que os propios facultativos pois teñen dúbidas e hai teorías non coincidentes. Primeiro, porque os aparatos que conocemos para a medición inmediata da temperatura que conocemos no mercado mundial están dando bastantes fallos. Creo recordar, Estados Unidos, ou polo menos unha población médica de Estados Unidos, pois discutía sobre esos criterios. Sin embargo, outros países como China e outros países asiáticos o utilizan de forma máis recurrente. Nós queremos acertar. O próximo luns que volva a haber comisión clínica, esto está dentro da orden do día, a utilización de medidores automáticos de temperatura como unha praxis ou como unha boa praxis tanto para a asistencia sanitaria como para as empresas e centros de traballo masivos. Vamos a ver cal é o que é o que nos dicen estos profesionais. A literatura científica e as experiencias internacionais se están cotexando durante estos días e a partir de aí tomaremos a decisión que maioritariamente se pronuncien os clínicos do Servicio Galego de Saúde, os responsables da saúde pública, os responsables de infecciosos, responsables de urxencias, en fin, todos aqueles que conforman o comité clínico. E, por suposto, tamén dese comité clínico hai profesionais de atención primaria, tanto de medicina como de enfermería. Unha máis de Desescalada ABC, como valora un eventual mantemento do peche da fronteira con Portugal ata final de ano? Non me atrevería eu a falar neste momento, ata final de ano me parece excesivo, tamén é certo que temos que ver o rebrote que se poda producir, temos que ver tanto como se comporta esta desescalada que parece ser está máis concretada en Portugal, como se comporta a desescalada en España, na fronteira máis larga de Europa, que é a fronteira entre Portugal e España, tanto en Galicia como en Castela e León, Extremadura e Andalucía, e en base a eso supoño que tomaremos e formaremos opinión e trasladaremos a nosa opinión ao goberno central. Pero, dende logo, sería malo para Portugal e para España ter a fronteira pechada ata finais de ano. Portugal, epidemiolóxicamente, foi un país moito menos castigado polo virus. Desde o punto de vista sanitario todo parece indicar que se funcionou ben, que se funcionou correctamente, mellor que outros países da Unión Europea e, polo tanto, non me parece un país inseguro, senón que me parece neste momento, coa información que temos, un dos países máis seguros da Unión Europea. Radio Cadena Española pregunta si cree que habrá unidad en la derecha para evitar posibles medidas que estén para ponerse en marcha, como la nacionalización de empresas, controlar los medios de comunicación o las redes sociales, posibles expropiaciones de la propiedad privada y otras. Yo lo que espero es que nunca se plantee expropiaciones de empresas, ni confiscación de ahorros públicos, ni planteamientos como los que se refieren al enunciado de la pregunta, porque entonces dejaríamos de ser España un país democrático y un país constitucional para migrar hacia otros regímenes políticos de los que hemos huido después de haberlos experimentado durante 40 años. Por consiguiente, espero que no tengamos que responder a ese tipo de escenarios, porque estos escenarios son absolutamente incompatibles con la libertad y con los derechos fundamentales protegidos en la Constitución española. Praza Pública, o Sergas reflicte este xoves 180 novas curacións, pero o número de casos positivos diminúe só en 40 e ao tempo reflicte unha pronunciada caída nas hospitalizacións mentres o Ministerio recolle 11 máis en Galicia. A que se deben estas bruscas variacións? Intentei explicalo ao principio. Nós estamos cumplindo estrictamente o protocolo do Ministerio de Sanidade. O Ministerio de Sanidade nos indica que a partir, xa indicou fai uns días, que a partir de que un paciente na UCI dé negativo na proba do coronavirus con unha PCR, automáticamente ese paciente que poda seguir na UCI non se pode computar como enfermo por coronavirus. Normalmente é certo que os pacientes que están en UCI por coronavirus normalmente teñen unha patoloxía asociada. Digo normalmente. O Ministerio é taxativo e nós estamos cumplindo, eso sí, con algúns días de decalaxe, porque o sistema informático do Servicio Galego de Saúde non distingue cando pacientes están en UCI, nos dan o paciente total de UCI. Ora hubo que meterlle unha nova entrada para distinguir paciente de UCI con PCR negativa non se considera UCI a efecto de coronavirus. Paciente de hospitalización con PCR negativa de coronavirus non se considera paciente hospitalización a efecto do coronavirus. E de feito esos pacientes de UCI e de hospitalización poden sair das camas relativas a coronavirus en UCI e das unidades de coronavirus en hospitalización. O que estamos é intentando encaixar o noso sistema informático coas instruccións que van cambiando do Ministerio de Sanidade. O Ministerio de Sanidade ata fai ben pouco non distinguía a efectos de contaxio se o test era PCR ou outro test. Agora só quere test PCR para considerar os contaxio. Por iso dicía que no día de onte subimos a 140 test de contaxio e, sin embargo, PCR estricta serían 40. Por tanto, nós seguimos dando sempre a cifra maior, porque entendemos que para dar boas noticias sempre hai tempo. Preferimos dar a cifra maior sin depurar que a cifra depurada. En canto ás cifras as vamos depurando, as vamos acomodando ao protocolo do Ministerio de Sanidade. El Correo Gallego apunta que hoy se ha conocido que el PIB se desplomó un 5,2% en el primer trimestre por el efecto del coronavirus y que hay previsiones de una caída de un 20% este año. ¿Qué valoración hace y qué consecuencias podría tener un dato así para Galicia? Demoledor. Unha das cuestións que plantexamos no comité, perdón, na conferencia de presidentes, pregunteino dúas veces en 7 reunións que tivemos, é cales son as previsións do Goberno central de caída de produto interior bruto e previsións do Goberno central de incremento do paro, incremento do déficit público e incremento da débeda pública. De momento non temos ningunha resposta. Non hai, pois, ningunha confirmación oficial por parte do Goberno central e por parte dos seus servizos de estudos e os seus servicios de análisis de evolución de PIB, de evolución da débeda, evolución do déficit e evolución do número de parados para España. Non o hai, ou se o hai, non nos lo queren trasladar. Por fin parece ser que o próximo luns a ministra de Facenda non vai a constituir o Consello de Política Fiscal e Financeira, pero sí vai a escoitar os conselleiros nunha videoconferencia. Os conselleiros de Facenda das comunidades autónomas. Esperemos que haxa algunha concreción ao respecto. Pola nosa parte, polo que se refire a Galicia, como se sabe, constituimos un comité de profesores catedráticos universitarios, de directivos de primeiro nivel dos sectores económicos máis importantes, do sector textil, do sector da automoción, e tamén os directores ou presidentes da Asociación da Empresa Familiar, do Círculo de Empresarios, do Foro Económico de Galicia, xunto cos conselleiros e o equipo económico do Goberno. Temos xa o primeiro documento lanzado, nos quedan dous documentos por lanzar. No primeiro análisis que fixo o Foro Económico de Galicia é que a previsión do PIB galego se pode afundir, pois depende do número de semanas e depende da activación da reactivación económica e social. Por tanto, neste momento me parece que o PIB galego está pois nunha situación de probablemente a peor situación que vivamos ou que vivimos nas últimas décadas. Moito peor que a recesión que sufrimos no ano 2008, aínda que se ocultou ata o ano 2009. E a previsión de caída de PIB galego probablemente este en dous díxitos. En todo caso, insisto, o podemos ir vendo nos próximos meses en función do impacto da reactivación económica e social e do acerto nesa reactivación. Unha última cuestión, que Telecinco pide una aclaración sobre el dato de fallecidos. ¿Podemos decir que no ha habido fallecidos en las últimas 24 horas? No, no día de onte, sobre as 22 horas, faleceu personas, e entre as 22:30 de onte ata hoxe, que acabo de empezar a rolda de prensa, se computaron 4 falecidos. Onte, ás 18 horas, volvo a reiterar que é o límite para notificar os falecidos ao Ministerio de Sanidade, non se tiñan producido ningún falecido. Ás 22:30, faleceron, a partir das 22:30 ata o momento de agora, faleceron 4 personas, e por eso o número de falecidos pasa de 547 do día de onte a 551 á hora de hoxe. Moi ben, pois moitísimas gracias.